González y Aznar, ese otros, este año no Consello de Estados, no que este año en Consellos de Administración los que no deben de estar. Ben, a verdade é que algunha reflexión, a primeira cuestión, eu francamente non sei que rendibilidade partidista en termos electorais pode ter defender un determinado modelo do que debe ser o máximo órgano de asesoramento do noso país. Non o sei, se ten algunha rendibilidade partidista electoral que me expliquen, porque igual estou confundida. Pero, desde logo, aí fora, na rúa, están falando dos salarios e do paro. Non están falando da reforma do Consello Consultivo, que é certo que incorporou como un debate no debate de Estado da Nación o señor Feijóo, pero coido que aí fora, insisto, non lle preocupa a ninguén. Por tanto, non sei cal é o obxecto deste debate. Si facer unha pequena reflexión, despois das laudarios que aquí se fixeron, eu vou citar amablemente ao profesor Josep Fontana, non? E ele di que, efectivamente, hai fala, opera, non? O consenso como unha estrategia de dominación, cuidado cos consensos, porque ao final probablemente o profesor Fontana teña razón e acabemos pois no que ten acontecido. E en terceiro lugar, non? Bueno, nos, xa que se falou aquí, non? Consensos e de autogoberno, creo que vai a ser un bom motivo o seguinte debate, pois vamos a ver aí si defendemos o autogoberno ou defendemos as institucións do noso país ou estamos pois a outras, non? Que seguramente veremos como estamos a outras e non exactamente a defender o autogoberno e as nosas institucións. No que atinse algunhas das cuestións que se teñen aquí debatido, non? E que, desde logo, a Alternativa Galega de Esquerda vai a mostrar a súa discrepancia respecto de elas. E a primeira de elas é que non imos compartir, como xa dixen, algunha das enmendas que se teñen transaccionados. E vou a falar particularmente a primeira de elas do artigo 1 do Grupo Mixto, non? Esa fórmula, señor vicepresidente, de que procurará acadar a paridade, insisto, as legislacións de prácticamente os consellos consultivos, pero vos falar dun, Andalucía fala, exixe da paridade nos órganos consultivos. Non sirve ese razonamento que se está dando habilmente por parte do Partido Popular de que non se pode cumplir por mor da extracción da que provenen, é dicir, os que veñen de fora e os que veñen do Parlamento. Como sabe vostede, señor vicepresidente, mellor que a mí, hai elementos correctores expostos para garantir a paridade no órgano, si que estamos ou si estamos de acordo en garantir a paridade. Por tanto, era tan sinxelo como exixir a paridade nese órgano, aí nos tiñamos a enmenda en ese sentido, exactamente igual que está recollido no Consello Consultivo de Andalucía, e expos incorporar elementos de corrección cando as persoas que proveñen de fora, pois efectivamente non acaban esa paridade. Pero en segundo lugar, eu volvo a ler o texto da ponencia da redacción do artigo 4 no que atinxe o deber de segredo. O único que se ten mudado é justamente unha frase final que foi transaccionada co PSDG que di, antes dicían sobre temas ou materias concretas que estean directamente relacionados coa súa función institucional e agora di materias concretas que estean directamente relacionados con asuntos sometidos ou que deben coñecer o Consello. Insisto que nesta redacción se mantén o que ten que ver con manifestacións públicas, valorativas, orais ou escritas ou formular do mesmo modo opinións científicas sobre temas ou materias concretas que estean directamente relacionados con. Isto, señores e señoras do Partido Popular, é censura, señor Pedro Puy, é censura. Foi consultado de verdade con moitísimos profesores, compañeros seus e profesoras, e están asombrados. Isto é censura, e se non é así, asuman a nosa enmenda. Enmenda 12, efectivamente, da Alternativa Galega de Esquerda, haberá deber de segredo mentras non sexan resoltos estes asuntos. Por outra banda, non estamos nun tribunal, estamos nun órgano de asesoramento. Por tanto, se non hai problema nesta redacción, asuman a emenda de Alternativa Galega de Esquerda e eliminen esa parte convulsa que ten que ver con non poder formular aspectos científicos ou doctrinais. Tan sinxelo como eso. Por outra banda, efectivamente, falábamos de que o grosso das materias que van ao consultivo teñen a ver justamente con as reclamacións
de expedientes de responsabilidad patrimonial de administración, pero con coletilla, el remando del presidente, coletilla, por reclamacións sanitarias. E eu aquí foi cando falei do civilista, no que probablemente eu non concordo ideolóxicamente con él, pero que non discutiremos que é un dos mellores especialistas do Estado en materias de reclamacións sanitarias e ven do mundo civil, Vero Janeiro. Non sei por que este xurista non pode formar parte dun órgano e ten que ser sesgado ao delito público. Non compartimos esa... Non pasa nada, se somos minoría, non sucede nada, de verdade, non pasa nada. Vostedes queren que seña un órgano sesgado cara ao delito público, fagan ese órgano, xa o van a facer, non hai problema, non teñan inconveniente. Agora, nós non compartimos e será a única legislación de todo o Estado que efectivamente sirve ou pegue esta virase. E remato xa, de logo, nós non imos a compartir este texto, pediremos a votación de algunhas enmendas transaccionadas por separado e seguramente despois falaremos de autogoverno.